Ola, son Cristina. Hoxe imos falar do libro Soños de fútbol en Bangui. Este libro trata dun neno pobre, Zamba, que vivía en Bangui, ao que lle gustaba moito xogar a fútbol. O seu entrenador díxolle que ia escoller 3 xogadores que ian a xogar na selección banguinesa. Para iso tiveron que xogar un partido no que Zamba non saíu seleccionado. Eu recomendo esta lectura porque fala de como as persoas que teñen cartos tratan por todos os medios de conseguir o que queren, así sexa pagando sobornos. O meu persoaxe preferido é Zamba, porque é un neno moi humilde, ao que non lle importan os cartos. Yves tamén escribiu moitos xéneros de libros, novelas, poesías. Escribiu máis dun cento de obras literarias. Algunhas das súas obras son Cuentos e leyendas de África, do ano 2000, Cuentos e leyendas del Cuerno de África, do ano 2003, El color de los ojos, do ano 2006. Ata aquí o meu book trailer.